Abrimos a sesión do pleno extraordinario na plena convocatoria do 14 de xuño, sendo as 1:02 da tarde. Vamos a pasar ao primeiro punto do orden do día, que é o expediente 97-2024, bonificación ou exención tributaria en relación ás bonificacións ao sector gandeiro deste Concello. Alguna consideración? Partido Popular? Lemos a bonificación outra vez, sí. Vale. Volvo a dar lectura á secretaria do asunto. Vista a relación de solicitudes presentadas e examinada a documentación que se acompaña, a Comisión Especial de Contas e Informativa de Economía ditamina favorablemente o seguinte acordo. Primeiro, declarar de especial interese ou utilidade pública municipal a cada unha das explotacións agrícolas, gandeiras e forestais solicitantes da bonificación que se atopan relacionadas no anexo ao presente acordo por concorrer circunstancias tanto sociais como de fomento do emprego no desenvolvemento das súas actividades. Segundo, recoñecer unha bonificación do 95% da parte da cota íntegra no imposto de bens inmobles a cada unha das construccións rústicas indispensables para o desenvolvemento das explotacións agrícolas, gandeiras ou forestais relacionadas no presente acordo. Terceiro, recoñecer unha bonificación do 50% da parte da cota íntegra no imposto de bens inmobles a cada unha das construccións rústicas indispensables para o desenvolvemento das explotacións agrícolas, gandeiras ou forestais relacionadas no presente acordo que se atopen dadas de alta na Dirección Xeral do Catastro como unha unidade única sen separación do uso residencial do agropecuario. Ben, abrimos turno de intervencións. Partido Popular. Sí, bueno, nós en este punto, o igual que solicitamos na comisión informativa outro día, o que nos gustaría que se nos aclarase, dado que a ordenanza, tal e como está, pois adolece dun vicio de nulidade en relación ca bonificación das vivendas, porque non o permite a lei, solicitamos que se nos dixera pois se había algún plan para o caso de que houbese calquer reclamación frente a estas bonificacións que poderían facer decaer esta bonificación que se ven arrastrando durante estes anos. De momento non pasou nada, pero si nos gustaría saber se hai algún plan preparado en caso de que isto poda suceder. Por parte do Bloque Nacionalista Galego. Sí, en relación a este trámite, pois efectivamente vamos votar a favor porque non é máis que un trámite dun imposto que xa se devengou un de xaneiro. O que si queremos chamar a atención é sobre o fondo do asunto, sobre a necesidade de analizar a fondo este tipo de bonificacións, porque están afectando por igual a todas as persoas e pode haber explotacións agropecuarias ou gandeiras que realmente si o necesiten, desde logo que fai falta porque é un sector que o necesite, pero hai outras que ao mellor están xerando por rentas de 60.000 ou 100.000 euros ao ano. É bastante injusto que se lles bonifique o IBI cando calquera cidadán deste Concello ten que pagalo. Por lo tanto, creo que non é unha política progresista e chamo a estudar este tipo de bonificacións ou traer a este pleno unha alteración antes de que se devenga o ano que ven e estudémoslo entre todos pois a posibilidade de incluir outros criterios como patrimonio ou renta, de modo que a bonificación sexa efectiva para quen realmente o precise. En relación ao Partido Popular vou facer unha reflexión e logo lle contesto. Despois de 7 anos aprobando estas bonificacións, despois de que o Concello gañara un recurso que se presentou no ano 2018 contra ese 50% que vostede di, e despois tamén de ter impedido que debatíamos sobre elas hai unha semana, que despois de todo isto veña hoxe aquí e para xustificar o seu voto diga que poden existir máis recursos futuros, a mí me deixa claro dúas cousas. A primeira delas, que lle gustaría que outra persona recurrise este acordo de novo e por iso volta a anunciar públicamente esta posibilidade. E a segunda, que non nos extrañaría, é que fora vostede mesmo quen a presentara como persona física, como xa fixo cando denunciou esta Casa de Todos e de Todas ante Patrimonio. Porque así funciona o PP de Silleda e o PP en todas as administracións. Canto peor lle vai o goberno, mellor para eles. Estas bonificacións foron aprobadas nos últimos 7 anos. O PP votou a favor nos 2 primeiros anos, no ano 17 e no ano 18. E, curiosamente,
Coa presentación do recurso no ano 19 e nos anos seguintes, cambiou o sentido de voto a abstención. E que, claro, seguramente vostede prefira estar nunha situación, nunha posición que genere dudas legais sobre o procedimento que estar na posición onde ten que estar un concelleiro deste Concello, que é o lado dos gandeiras e dos gandeiros. Sempre fai o mesmo xogo, sempre tenta confundir, sempre tenta que pareza que nós facemos as cousas mal. Pero xa lle digo, respondendo a súa pregunta, non existe ningún recurso presentado na actualidade. Esperamos que vostede non sexa o impulsor de que aparezca, pero en todo caso, se chegaran a existir, vais a estudiar adecuadamente en función do que soliciten. Non sei como pretende vostede que lle explique que vamos a facer con algo que aínda non sucedeu. Non sei como vostede pretende que lle dé explicacións de como vamos a posicionarnos sobre un posible recurso a unha ordenanza do ano 2019. Porque despois do recurso que se presentou, que tivemos un problema de forma a hora de tramitar esa ordenanza polos plazos de publicación, se fixo unha nova ordenanza no ano 19. E desde este ano ninguén presentou ningún recurso máis. Por tanto, eu pidolle reflexión sobre o seu voto. Se quere vostede seguir absténdose, está no seu dereito, pero, por favor, non busque excusas. Eu convido a que vote a favor, que sexa valiente, tamén en este ano, igual que foi no ano 17 e no ano 18. En relación ao Bloque Nacionalista Galego, pois, en relación á revisión da ordenanza para que as bonificacións se apliquen en función dos ingresos dos gandeiros, como xa lle dixen, sempre estamos de acordo en revisar calquer medida e estudiar calquera proposta. Ora, creo que antes de facer ninguna, deberíamos poñer encima da mesa algunha consideración nas que quizás ao mellor non pensaron antes de facer esta proposta. A primeira delas é que a bonificación máxima que se pode conceder é de un 95%, que se conceden o maior a totalidade dos gandeiros en gandeiras, salvo estes que cobran nada máis que o 50% por ter a mesma referencia catastral que na súa vivenda. E, polo tanto, calquera revisión que se faga desta ordenanza, que vai a supor exclusivamente é unha reducción do total aplicado. Noutras palabras, o que se está pedindo con esta modificación é que cheguemos a reducir o importe de bonificación total. E a segunda, facer unha bonificación neste sentido significaría que ano tras ano teríamos que revisar as condicións económico-financeiras de cada un deses gandeiros, o que vai a supor unha carga maior de traballo para os funcionarios municipales que teríamos que solventar, ben con novas contratacións, ben con pagamento de horas extras. Realmente, habería que asegurarnos de que esa revisión anual destas subvencións non sexa maior o seu custo que os descontos que vamos a obter nas bonificaciones. Antes falaba vostede de que é unha medida progresista, coincido con vostede, pero tamén é doado aplicar, non? Como di vostede, ideoloxía progresista en calquer tipo de trámite, pero hai que ter en conta que sempre poden colevar tamén ingeniería financiera. Tengo turno o Partido Popular. Sí, bueno, nos en relación con este punto, bueno, as consideracións que fai usted, pois parecennos moi ben. O certo que se estuéramos tan interesados en recurrir esta ordenanza, como usted ben di, desde o ano 2019, houberámoslo feito. Nós non temos ningún interés en que se recurra a esta ordenanza, pero sí sabemos que hai un problema. Non porque o digamos nós, sino porque o propio interventor o advertía nos informes que fixo no seu día con esta ordenanza. É certo que naquel primeiro expediente había xa un despropósito incluso co cómputo de plazos que, sin embargo, se tirou para adiante cando se advertía. Houbo aquel recurso que se presentou por un veciño de Silleda, ao final tuvo que decaer e vemos como se seguiu hacia adiante con unha ordenanza na que, como decimos, o interventor no seu informe declaraba que podía ter ese risco de nulidade por a bonificación de vivendas que non estaban parados na lei, e nós o que lle estamos pedindo simple e llanamente é que non espere a que veña o problema, sino que, de alguna maneira,
non teñan sempre ca espada de Damocles encima os veciños de Silleda pendientes de que a alguén se lle ocurra presentar unha reclamación. Creo que é bastante sinxelo de comprender. Sin embargo, usted, pois, bueno, venos dicindo que se nós o que queremos é que se recurra, se nós o que queremos é perjudicar os gandeiros, igual que o fixo no anterior pleno cando decía que nós o que estábamos era votando en contra destas bonificacións. É absolutamente mentira. É o seu relato que tergiversa, que usted fai da maneira que usted mellor cree, pero realmente non é o que lle estamos dicindo. O que lle estamos dicindo é que esta ordenanza ten un problema, que ten un problema porque o dixo o propio órgano de intervención, que están os veciños sujetos a que pensando que se vai a bonificar que calquer día se presente calquer tipo de recurso contra alguna destas bonificacións e se poidan anular porque teñen o vicio de nulidade. E esa é a situación na que estamos, por eso o que estamos preguntando é se teñen algo previsto ante esa posibilidad, se teñen previsto intentar acomodala a legalidade para que os veciños de Silleda non teñan que seguir nesta situación e, como decimos, pode usted decir o que queira en relación cas nosas pretensións ou as nosas intencións, pero creo que como ben relatou co paso dos anos, se houbéramos tido calquer tipo de intención nese sentido, pois pode estar seguro que xa o houbéramos feito. Ben, non vou entrar noutras cuestións que usted fala de denuncias e demais, simplemente o que buscamos para os veciños é non metelos en máis problemas. Se alguén se dedicou a denunciar neste Concello en épocas pasadas a todo o mundo, incluso aos propios veciños, pois esa foi vostede. Eu, como comprenderá, non temos o mesmo estilo ni somos da mesma maneira de ser e, por lo tanto, nós non vamos a seguir por esa vía. Todo o mundo a conoce, todo o mundo a conoce a usted, todo o mundo me conoce a min e nós o que lle estamos pedindo é simplemente eso, que dé unha certeza xurídica para que os veciños de Silleda non sigan nesta situación que lle pode acarrear varios problemas. Bloque nacionalista? Sí, o sea, fan unha proposta máis concreta. Simplemente pidamos o rendemento da actividade económica dos gandeiros que estén dados de alta como autónomos do ano anterior ou o rendemento se teñen unha sociedade, o beneficio que obtiva a súa sociedade. Acordemos cal é o límite, porque temos que acordar un límite a partir do cal aplicaría a bonificación ou non, e aplíquese, o sea, tan sinxelo como revisar ese dato. Non é algo técnicamente complexo, iremos vendo, seguramente xurdirán casos específicos que requiran máis análise e que requiran ir modificando, perfeccionando a norma, pero é tan sinxelo como iso. O que non estamos dicindo rebaixar as bonificacións aos gandeiros, o que estamos dicindo é quen as necesite que teña bonificacións. Se hai unha persoa que non as necesite ou que ten uns rendementos da súa explotación moi altos de 60.000 euros ao ano, pois xa quixeran moitas familias tamén poder que non son gandeiras bonificar o IBI e teñen que pagar. O que pedimos é igualdade. É tan sinxelo como iso, pedir a renta das actividades, tanto no imposto das rentas, se son persoas físicas, ou no imposto de sociedades, se son persoas xurídicas. Ben, en calquera caso, son accións que precisan de revisión por parte de funcionarios municipais e, por lo tanto, vou reiterar que nos teremos que sentar a analizalo e valorar o custe da oportunidade. Non me estou negando en absoluto a debatilo, nin a falalo, pero sí que creo que temos que facer un traballo serio e ver ben se finalmente os importes que se van a forrar con esta medida nova non supón un valor superior ao que vai a conlevar toda a súa tramitación. Sobre vostede, eu creo que xa lle contestei a primeiro turno de intervencións, xa lle contestei, lle dixen que non temos ningún tipo de recurso presentado. Cando chegue, se estudiará, se temos que estudiarlo, se valorará e se poñerá solución ao mesmo. É evidente que dá igual o que lle plantexara, dá igual que invitara a votar a favor desto, creo que aquí ven vostede a confrontar como sempre. Primeiro non quere debatir sobre as bonificacións, agora di que é un acordo recurrible, 7 anos aprobando o mesmo e vostede ano tras ano sigue facendo o mesmo discurso. Ora sí, anunciolle que non vamos a entrar en confrontación. Alguna cousa máis? Non? Bueno, pois antes de dar turno de palabras e como turno de peche da alcaldía, quero anunciar que para evitar situacións que poñan en risco a continuidade destas medidas, eu me comprometo públicamente co sector gandeiro a non ter que someter estas bonificacións de novo a pleno
Señorías, eu xa lles comuniquei na comisión informativa celebrada este luns que todo o procedimento revisado xurídicamente co ditamen favorable, ca opinión favorable, da secretaria e dos servicios de oral consultados, nin sequera sería necesario levar esta proposta ao pleno. E así que, mentras non se modifique esta ordenanza, que a modificaremos e estudiaremos, pois esta será a última vez que sometamos a votación esta proposta neste salón plenario. Sí que teremos que traer calquer modificación ou alteración que se poda incorporar aquí, pero en principio os gandeiros e as gandeiras que teñan entregado este ano a súa documentación aquí non terán que ver sometido de novo a súa bonificación ao pleno. Votamos a favor, entonces. Votos a favor? Abstencións? Cos votos a favor do Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego e que a abstención do Partido Popular quedan aprobadas. Pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é o expediente 507/2024 de mellora da mobilidade peonil e rexeneración urbana da avenida Recinto Ferial e da rúa Arturo Pérez Lázara. Ten a palabra a secretaria. Polo exposto, a Comisión Especial de Contas e Informativa de Economía ditamina favorablemente o seguinte acordo. Primeiro, adxudicar a Excavaciones Midón SL o contrato de obras denominado Mellora da Mobilidade Peonil e Rexeneración Urbana da avenida Recinto Ferial e da rúa Arturo Pérez Lázara por un importe de 663.000 euros, 617,75, ao que corresponde por IVA a cuantía de 139.359,73 euros. Totalizándose a oferta en 802.977,48 euros. O ser a empresa que presentou a oferta económicamente máis ventaxosa, como consta nos antecedentes deste acordo, comprometéndose a executar as mellores recollidas no prego de cláusulas administrativas relativas a mellora 1, valado de protección frente a riscos de caídas; mellora 2, reducir o prazo de execución en 30 días naturais. En consecuencia, o prazo de execución da obra terá a duración de 150 días naturais. Segundo, dispor o gasto por importe de 802.977,48 euros, con cargo á aplicación 151.619/2024-1 do orzamento prorrogado para o exercicio 2024. Terceiro, notificar o presente acordo aos interesados no expediente administrativo de conformidade co disposto no artigo 155 da Lei 9/2017 de 8 de novembro de contratos do sector público e a Excavaciones Midón SL, adxudicataria do contrato, indicaráselle que a formalización do contrato terá lugar nun prazo máximo de 15 días. Cuarto, publicar a formalización do contrato no perfil do contratante aloxado na plataforma de contratación do sector público. Por parte do Partido Popular. Sí, en relación con este punto, primeiro que nos gustaría salientar que os veciños de Sida que tamén sepan que en relación con este punto na comisión informativa, a pesar de que fixemos varias preguntas a señora alcaldesa para que nos respostase as mesmas, negouse en todo momento a respostar as preguntas que lle fixemos. Isto, dá unha idea do que di, por un lado, de que quere debate, de que quere falar, que quere debatir, pero despois, cando estamos nas comisións, ao final o resultado é este, que realmente non se nos informa de cuestións moi relevantes como as que se trasladaron outro día e das que non se quiso dar ningún tipo de explicación. Isto parecenos unha anormalidade democrática. Ao final entendemos que isto non é a maneira axeitada de actuar, aínda que xa o vimos desde o pasado pleno na que se nos decía que íbamos a votar en contra ou na que se recriminaba despois o suposto coste do pleno, que nos realmente entendemos que non son as cantidades que se decía. Nos non vamos a entrar nesas cuestións porque ao final supoño que entendemos todos a necesidade de traer estas cuestións a plenos, a necesidade de que podamos estudar os asuntos con detenimento, sobre todo cando son cuestións como as que viñan neste contrato, e entendemos que estas cuestións que tanto lle doen á alcaldesa, supoño que non temos os mesmos reparos cando estamos falando das xuntas de goberno local e do que se cobra polas xuntas de goberno local e cantas xuntas de goberno local hai o mes e os asuntos que veñen a tratarse. Nos entendemos, que independientemente de que haxe algunha que poda ter maior ou menor relevancia,
pois chócanos que nunca se cuestione os gastos que se fan nesas xuntas de goberno local que van dirigidas única e exclusivamente aos seus membros de goberno e non se faga ou se cuestione en relación cos plenos. Decimos, nós non entendemos ese cuestionamento. E como decimos que non se nos respostou as cuestións que entendemos que son moi relevantes para esta adjudicación do contrato e que poden explicar tamén que os estemos celebrando aquí este pleno, gustaríanos, primeiro, se ten a ben, desta vez, primeiro que se nos diga por que houve determinados retrasos na tramitación desta documentación, non? Sinadamente, vimos xa solo 2 que serían suficientes para que, de haberse cumplido os plazos, este asunto poidera vir á comisión informativa que tiña que haber vido e o pleno ordinario e que non foi así. Entre eles, pois foi un retraso na firma a hora de enviar a documentación, análise por parte do técnico competente, na que se demorou máis de 4 días na firma. Vemos que hai máis retrasos nestas cuestións. Gustaríanos que se nos explicase pola alcaldesa por que se están producindo eses retrasos na firma de documentos. E despois tamén houve un retraso a hora da valoración ou da realización da valoración por parte do técnico contratado polo Concello. Ao final foi tamén un retraso sustancial e, como decíamos, só sumando estes 2 plazos daríanos tempo suficiente para que houbera habido a comisión informativa. Por lo tanto, gustaríanos que se nos dixera cales son os motivos, porque ao final está se nos achacando a nos unha responsabilidade de que se este celebrando un pleno cando a única e exclusiva responsabilidade é polos retrasos que acumulou o grupo de goberno na tramitación do expediente. Gustaríanos tamén que se nos aclarase por que se dirixen determinada documentación ou se firma a favor de determinada empresa, como é unha empresa denominada Zona de Obras O Rosal SL, cando non temos coñecemento de que houbera participado no procedimento selectivo. Non sabemos se ten algunha vinculación con algunhas outras empresas ou a que se debe. E despois, outras cuestións que son fundamentais para a adjudicación do contrato, porque así se valora que a rebaixa no tempo de execución da obra, e ten unha puntuación determinada que fai o cómputo global. Si advertimos que nese diagrama que se fai de cómputo de plazos e na execución dese cómputo de plazos compútase de xeito erróneo, é dicir, a pesar de que se di que se vai a facer en determinados días naturais ou determinados días hábiles, realmente ese cómputo non se corresponde co inicio e co fin que marcan na súa oferta. Como decimos, isto pode marcar tanto o retraso na obra como a propia cuantificación neses cómputos de plazos a hora do compromiso por parte da empresa que foi puntuado. Como decimos, esta cuestión que é fundamental para a puntuación e para determinar se falla a adjudicación, porque ao final estamos entre distintas empresas que están competindo e que se están valorando estas cuestións, pois gustaríanos saber o que pasou con isto e cal é a situación, se tomou nota desde a comisión informativa e revisou esos plazos e realmente ten conocimiento deso, se isto pode supoñer un problema a hora de puntuar os determinados proxectos e que nos lo explica aquí, xa que non tiba ben, como decimos, explicándolo na comisión informativa. Por parte do Bloque Nacionalista Galego. Ben, queremos comezar poñendo de manifesto outra vez que estamos cansos de que se nos veña a dar a volta as nosas palabras. Xa se lle deu no pleno pasado e tamén se lle deu a raíz da comisión informativa que tivemos esta semana. Temos que deixar claro que nós non dixemos en ningún momento que debería haber ideoloxía política nas contratacións. Non dixemos iso. O que dicimos é que os criterios subxectivos non poden pesar máis que os criterios económicos, porque lle estamos dando un valor superior de 45 puntos aos criterios subxectivos cando os económicos pesan 35 puntos. Entón, o que dicimos é que os pregos deben redactarse de modo que os criterios subxectivos non primen sobre os económicos, porque senón podería levar a engano e podería haber sospeitas de que as obras acaban en empresas amigas. Entón, estamos falando dunha licitación de 850.000 euros aproximadamente, estáse poñendo esta licitación a unha empresa que non era a que ofrecía as mellores condicións económicas.
Entón, sí, establece os criterios obxectivos, gaña a través dos criterios obxectivos, pero quen vixía que se cumpren eses criterios? Porque nós podemos poñer exemplos, eu teño aquí os criterios obxectivos, podo lelos, e hai dous puntos, un que di disposición adecuada de elementos auxiliares na parcela ou bordo da estrada, que suma ata 4 puntos, ou outro que é a circulación apropiada de persoal e maquinaria pola obra, que suma 5 puntos. Pois eu tomaría o exemplo da obra da Senda Peonil de Toiriza Nacional 525. Estáse vendo aí que se cumpran estes criterios que aparecen aquí, criterios obxectivos que aparecen nesta obra, pero nas outras, porque non sei se alguén está vixiando que se sinalicen os cortes de tráfico que hai pola maquinaria na estrada, porque cando hai varios cortes non se sinalizan que hai obras, non se lle di á persona que hai outra alternativa, non sei. Creo que aquí é un exemplo, e despois iríame a outros puntos, como é a avaliación e a xestión dos residuos xerados durante a execución da obra, ata 5 puntos. Pois eu aquí podo traer outra obra tamén, a obra da Praza da Bandeira, porque podemos preguntarnos que pasou cos adoquíns. Se non fixéramos a denuncia pública, sabíamos se foran levados a unha planta de reciclaxe ou non. Ainda estamos vendo a ver a penalización que se comprometeu a alcaldesa a facerlle. Entón, o que nos vimos aquí a dicir é que queda claro que consideramos que os criterios obxectivos non deben ter un peso maior que os económicos. E si, xa sabemos que os criterios son valorados con un informe dunha persoa allea ao Concello. Dixo anteriormente o portavoz do Partido Popular tamén. Entón, que todos os informes o fagan os terceiros, tanto a elaboración destes criterios ou os pregos tamén, igual estaba ben pois aforrar estes cartos que se están gastando en informes e pois sacar unha, non sabemos cal das dúas opcións sería mellor, se sacar unha praza maiores para reforzar o urbanismo ou que se faga a través do persoal do propio Concello. Pero, bueno, cremos que os criterios obxectivos teñen que afinarse máis e os pregos deben ser máis detallados para reducir esta arbitrariedade e que os criterios poidan ser máis obxectivos. Vou empezar primeiro por unha cuestión que dicía o Partido Popular, que se queixaba de que a mí me sentara mal que tiveramos que facer un pleno máis por ter que pagalo e que nos celebramos todas as semanas xuntas de goberno, que tamén cobramos por elas. Bueno, é certo, nos celebramos xuntas de goberno todas as semanas e celebramos reunións do goberno cando son necesarias para que os concelleiros e concelleiras podan poñer encima da mesa o seu traballo e facer as aprobacións correspondentes. Agora, vostede ten como obligación, como concelleiro, acudir ás comisións informativas e aos plenos, polos que tamén cobra. E eu, sinceramente, me podería apostar a min, aquí ahora mismo, comigo mesma, con quen queira tamén, estou segura que non a perdería de que no 50% das comisións informativas a que vostede asiste, por ser xusta, 50% acudes en sequera abrir a documentación. Nos casos dos concelleiros do Partido Popular me atrevería a decir incluso que non abren no 90% dos casos, en cambio acuden a esa comisión informativa, nos temos forma de comprobalo. Polo tanto, non xogue a eso, porque as xuntas de goberno é un órgano colegiado que se ten que celebrar e se celebra. E nos imos ca preparación de cada un dos concelleiros cos seus temas preparados. Non sei vostedes se fan o mismo nas comisións informativas. E despois tamén decir que eu me neguei a respostar as súas preguntas. Eu non me neguei a respostar as súas preguntas. Eu simplemente non contestei porque non eran preguntas. Simplemente eran cuestionamientos que intentaban enturbiar un procedimento exemplar. E así yo dixen. Vostede o único que buscaba en esa comisión informativa era sementar dúbidas sobre a tramitación, buscando unha vez máis confundir os cidadáns con difamacións. Voume explicar porque a máis se refireu vostede ahora mesmo a todas esas preguntas. Preguntas as que se refireu en este momento como cuestións moi relevantes. E vou nos comentar, un pouco polo orden polo que vostede empezou. Decía que a obra, o procedimento tuvo un retraso importante porque hubo 2 ítems durante o desarrollo do mesmo no que hubo un retraso de días. A primeira das cuestións que vostede plantexaba era que porque o técnico non entregou un informe nos 7 días naturais establecidos no pliego. Eu lle vou explicar. O informe tiña que terse entregado o xoves 16 de maio. Era o dereito do técnico entregalo o xoves 16 de maio ás 12 da noite.
Podería telo feito e cumpliría co seu obxectivo. Pero o venres 17 foi día festivo polas letras galegas. Sábados e domingo, vostede sabe que os funcionarios non traballan e o informe entra o luns a primeira hora. Polo tanto, me gustaría que me explicara que terrible atraso tivo este expediente se o informe foi entregado un xoves antes dunha fin de semana longa, fora entregado un xoves antes dunha fin de semana longa en vez de ser entregado o luns. Explíqueme vostede que terrible é esta situación como para supoñer isto, que non puderamos aprobar esta obra no último pleno. Tamén hai dúbidas sobre por que pasan varios días entre que se celebran as sesións hasta que asina a secretaria as actas e que ese retraso pode provocar tamén retraso na tramitación. E demais, eu o único que lle podo decir é que vostede sabe, como concelleiro con experiencia neste concello na oposición, que todo acordo que se adopte en calquera órgano deste concello ten que estar sometido despois ten que estar recollido despois nunha acta, que se ten que redactar despois da súa celebración. Durante todo este proceso de contratación houbo hasta 4 actas que redactarse e tan só en unha delas houve un retraso na firma da secretaria de 3 días, desde que se celebrou ata que ela puido facer a acta. O resto asinouse o mismo día da súa celebración. Só houve unha na que houve un retraso de 3 días e que correspondeu, ademais, cada apertura dos sobres. Sobres A e sobres B, de 6 empresas. E claro, eu creo que é comprensible que a secretaria municipal teña que revisar a documentación, organizala e despois redactar unha acta que está chea de números que hai que comprobar para que non haxa ningún tipo de problemas. Así que, de novo, unha cuestión meramente administrativa na que vostede quere facer ruido para confundir a ciudadanía. Pero ese ruido é tan brutal, é unha das cuestións que plantexa vostede que hasta, de verdade, que me dá hasta un pouco de coraje ter que contalo. Vostede refiere que en un documento aparece o nome dunha empresa que non participa neste procedimento. Terrible, relevante. Isto é unha cuestión casi que genera que todo este procedimento é nulo de pleno dereito. Horrible. Sabe o que pasou? Pois que o funcionario que tramitou unha solicitude, un requerimento para unha empresa, copiou e pegou un requerimento de outro expediente. E no pé de páxina, deseo un nombre dunha empresa equivocado. Pero todo o requerimento se fixo en tempo, en forma e correctamente. Por lo tanto, a empresa que tiña que recibilo o recibeu. Pero vostede, de novo, quere volver a convertir un erro administrativo nunha especie de suerte de delito. De verdade que non consigo entendelo. E logo xa a última parte, que eso sí que é, non sei, non consigo entender hasta onde quere chegar co seu argumento. Vostede di que o cómputo dos días ofrecidos pola empresa adjudicataria que vai a provocar que se demore máis tempo na obra, que, polo tanto, vai a verse afectado o plazo das obras e que eso vai a ser un tal. Eso foi o que dixo outro día na comisión informativa. Exactamente así. Teño aquí acta da señora secretaria. E eu me fun a mirar outra vez o expediente porque non entendíamos que era o que estaba dicindo. O plazo máximo de ejecución son 6 meses, é dicir, 180 días naturais. E todas as empresas ofreceron a mesma mellora no tempo. Reducir o tempo en 30 días naturais. Eu xa sei que vostede é un hombre de letras, pero explico yo por si acaso. 180 menos 30 son 150. É dicir, a obra ten que estar rematadas en 150 días. E máis, xa que vostede ten tanta preocupación polos plazos desta obra, lémbrolle que neste mesmo pleno aprobouse que as empresas, se non cumple co plazo acordado, iba a ter unha sanción de 20.000 euros. Non é moi normal que a vostede se lle esquecera. De verdade, que non é moi normal que agora vostede
plantexe que temos cuestionamento, que podemos ter problemas no plazo e que se lle esquecera ese dato a hora de facer a súa intervención. En relación ao Bloque Nacionalista Galego, eu si recordo perfectamente que, ademais, se mencionou hasta en dúas ocasións, o mellor foi no fragor do debate, pero si se utilizou en dúas ocasións, que había que diseñar os pliegos con ideoloxía política. Iso foi o que se dixo. Seguramente non se quixo expresar desa maneira, pero eu así o escoitei, así lle preguntei ás persoas que me acompañaron e así me confirmaron. En todo caso, me gustaría facer dúas consideracións. Cando falan vostedes dos xuicios de valor e o precio, eu quisiera empezar dicindo que os puntos atribuídos, tanto os xuicios de valor como os puntos atribuídos ao precio, foron determinados nos plegos de contratación que se aprobaron en este pleno. Exactamente igual que tamén que os puntos atribuídos ás melloras, que deses non nos mencionan. É dicir, había puntos de xuicio de valor, puntos de precio e puntos polas melloras. Daquelas, pois, non se fixo ningún tipo de cuestionamento sobre este proceso, tamén o entendo. Vese mellor as cousas cando están os números resoltos que con literatura. Pero, en todo caso, é moi fácil decir que valoramos máis os criterios subxectivos que os criterios obxectivos sen pestanear. É moi fácil decirlo así, cando non é certo. Cando non é certo. A táboa de adxudicación mostra que en todos os casos, en todas as empresas, a puntuación recibida polos criterios de xuicio de valor é inferior a puntuación recibida polos criterios cuantificables automáticamente, que son precio e melloras. Sempre é o juicio de valor inferior aos criterios cuantificables automáticamente. É dicir, non mencionan vostedes intencionadamente, entendo, a puntuación que reciben as melloras para que parezca tamén que a nosa intención é entregar as obras a quen queiramos. E a lei o di ben claro. A lei o di ben claro. Ten que ganar sempre a oferta máis vantaxosa en relación á calidade e ao precio. E iso foi o que fixemos. En relación aos puntos de xuicio de valor, respecto ás dúas dúbidas que plantexan, a primeira delas de que non exista xustificación no expediente dos puntos atribuídos nos xuicios de valor, nos entendemos que esa ponderación xa fai o técnico no seu informe. Entendémolo así. Eu non considero oportuno que os políticos cuestionemos un informe dun técnico, non o vemos normal. En todo caso, como xa lle dixen nas comisións informativas, para evitar calquer tipo de dúbida ou malinterpretación dos informes dos técnicos e do que facemos en esas mesas, convido-os a participar en todas as mesas de contratación que teñamos de agora en adelante para que vexades como é o procedimento, cal é o nivel de intromisión deste Concello que é totalmente nulo en esos procedimentos para que quededes tranquilos. A segunda das cuestións que estades plantexando é quen vigila que eses xuicios de valor se den cumplimento. Nos, en todas as obras, igual que en todas as obras, hai unha dirección facultativa que ten que revisar que se dé cumplimento do contrato. E o contrato tamén está o cumplimento dos pliegos. Polo tanto, teñen que cumplir. Facía vostede dous exemplos. O primeiro, a senda peonil. Eu non sei por que traia esa obra a este pleno con esas condicionantes, porque é un contrato que fai a Diputación, que gestiona a Diputación, e na que nós non intervimos con ningún tipo de xuicio de valor. Con respecto ao tema da obra da bandeira, eu xa o comentei aquí, é dicir, evidentemente, cando unha empresa non fai ben o seu traballo, como é o caso, cando unha empresa non fai ben o que ten no seu contrato, como é o caso, non nos dixo nada a nós, non nos advirteu, e o noso técnico, cando vimos que vostedes denunciaban isto, automáticamente se contactou con eles e lles dixo que estades facendo. Xa o explicamos aquí. Eles argumentan a boa fe de darlle as cousas, os materiais aos veciños. Lamentablemente, pois eles van a ser penalizados porque toda a partida
reciclaxe desas adoquíns xa non se lle pagou nen a primeira certificación nin se lle pagará na última. É un cumprimento clarísimo. A nos tamén nos gustaría, señora concelleira, nos encantaría que os informes deste Concello os fixeran os técnicos municipais. Nos encantaría. Nos temos en este momento un único técnico municipal que está de baixa prolongada. Fixemos un procedimento para contratar un arquitecto para cubrir a súa baixa. Aprobaron 3 arquitectos que pasaron a formar parte da bolsa de contratación e ningún deles acepta vir a traballar a Selleda, porque o tempo ser unha baixa non lles compensa deixar outros contactos que teñen. E temos en este momento xa, en colaboración coa Deputación de Pontevedra, que está facendo eles xunto co interventor todos os exámenes e a corrección dos mesmos, temos en este momento xa, estamos a piques de contratar a un ingeniero e un arquitecto técnico, que esperemos que veñan o antes posible, porque non solamente é para que nos fan falta para os informes, senón que tamén nos fai falta para activar o Departamento de Urbanismo, que é lamentable que nun Concello co Pexón recén aprobado non teñamos durante tantos meses personal contratado para activar estas licencias. Lamentablemente o técnico municipal presentou unha baixa todavía agora para un mes máis, co que teremos que solucionar desta forma. Nada máis, algunha cuestión por parte do Partido Popular? Sí, nos en relación, bueno, xa sabemos que a máquina da verdade, pois... A máquina de? Da verdade, a máquina da verdade ten o Partido Socialista, que decide que é bulo, que non é bulo, que é difamar, que non é difamar, cando todo o que se estaba preguntando na Comisión Informativa, como acaba de declarar ahora, eran preguntas relacionadas directamente co contrato e ca adxudicación de contrato. E ninguna das afirmacións que lle estábamos dicindo nesas preguntas era mentira, ninguna, nin a primeira. Sin embargo, usted di que nos íbamos ali a difamar. Bueno, pois, oiga, usted cas súas historias. Mire, o certo é que de todas as preguntas que lle fixemos, dounos a razón de que era certo o que decíamos, e que ao final eses retrasos de haberse cumplido tal como se tiña que haber cumplido, o informe tiña que haberse entregado antes do día 20, que realmente, sí, polo cómputo de prazo, sí, porque usted mesmo dixo, e ademais tamén ese retraso nas actas. Oiga, se ustedes teñen un problema de gestión ou administrativo e ustedes non saben facelo, pois alá ustedes. Mire, usted que decía antes das xuntas de goberno local, na xunta de 11 de xaneiro de goberno local, o único que fixeron foi cobrar, eso sí todos, pero aprobar como 8 ou 9 actas de xuntas de goberno local. Estamos pasando o mismo cos plenos, e non é culpa da secretaria. Volvo a repetir, é culpa de que deste Concello non se poñen os medios suficientes para poder facer ese traballo de transcripción das actas e podelas traer aquí a aprobar. Eso é o que está pasando. E iso non é culpa, como decimos, nin da secretaria, nin do interventor, nin dos membros da corporación. É única e exclusivamente culpa do goberno local que non pon os medios suficientes para que ese traballo se poda facer como se ten que facer. Por que? Pois porque ustedes consideran que non é prioritario. Consideran que non é prioritario e, como decimos, despois lévanos a retrasos. Pero curiosidades da vida, ao final intentan nolos achacar a nos. Todos os retrasos que dixemos e que preguntamos por eles na Comisión Informativa, acaba usted de acreditarnos que son certos. Esa é a única realidade, co cual non hai ningún tipo de difamación. En relación co cómputo dos plazos e de presentación, oiga, que nos veñan ustedes a falar de que se hai calquer retraso na obra, ustedes tomarán calquer tipo de represalia contra esa empresa e que hai un pleno, oiga, non hai ningún acordo plenario que sexa aplicable. A parte do que poda haber, o primeiro que teñen que aplicar é o contrato. Pideuselle por activa e por pasiva que aplicaran o contrato no caso da Rúa Progreso. Non o quixeron facer. Cederonlle parcelas gratuitamente do Concello a esa empresa. Non nos explicaron nunca por qué. Houve retrasos na entrega dos vestiarios que recentemente se remodelaron aquí en Silleda. Non sabemos que se haya iniciado ningún tipo de cuestión en relación con eses retrasos. O certo é que ustedes veñen a decir unha cousa e despois fan outra. E despois, o que nos din é, claro, é que se non facemos eso, é que despois ningunha empresa querrá vir a Silleda a facer as obras. Oiga, pero a que estamos xogando?
A que estamos xogando? Nós o que estamos advertindo é que se produce ese retraso. Que ese retraso que seguramente a esta empresa lle leva a ofertar un plazo inferior ao que estaba nos pliegos é obxecto de valoración na puntuación que se lle dá para adxudicar. Eso foi o que dixemos na comisión informativa e o que lle repetimos aquí. E iso é o que non nos responde. Entonces, estas son as cuestións que hai. Usted pode non decir que íbamos a difamar, que vimos aquí, bueno, pues con 50.000 historias. Bueno, que si traballamos, que si non traballamos. Oiga, eu creo que cando temos tempo para revisar os expedientes, igual a usted isto que non quere, que teñamos tempo para revisar os expedientes, eu creo que lle queda claro que os vemos con bastante detalle. E creo que lle pode quedar claro por moitas outras cousas que fomos vendo ao longo destes anos neste Concello en relación cas contratacións do Grupo Socialista. Por lo tanto, que nos veña usted a cuestionar o noso traballo ou as nosas cuestións cando usted mismo se nega porque non dixo absolutamente ningún motivo para non contestarnos a esas preguntas na comisión informativa, é dicir, alá usted. Despois queixase de que non lle preguntamos. Oiga, se lle preguntamos, non nos responde. Se lle preguntamos, que quere que lle fagamos? Ou temos que preguntarlle a ver cales preguntas lle podemos facer e a que usted lle parezcan ben para que non se moleste su señoría e entonces teña ben respondernos. Ese é o talante que ten. Bueno, pois, si non pasa nada, xa todo o mundo a conocemos. Xa todo o mundo a conocemos. Oiga, usted lle máis ou menos as preguntas terá que respostalas. E creo que eran preguntas que tiñan bastante que ver co obxecto da adxudicación. E non se quixeron respostar. Esa é a única realidade. Co cual, rógolle que non veña a decir aquí que vimos a difamar a nadie, porque, por si non o sabe, volvo a recordar, a última vez que nos dixeron eso e que incluso nos levaron aos xulgados, ao final deronnos a razón a nós e ustedes tuvieron que pagar as costas. Por lo tanto, un pouco de seriedade. Aquí, cada un facemos as preguntas que temos por convinte, entendemos que para eso son as comisións informativas, temos dereito a facelas e, como decimos, quedou claro que todo o que estábamos dicindo polas súas explicacións era certo e que de haberse apurado os plazos, de haberse feito ben as cousas, hoxe non estaríamos neste pleno. Por lo tanto, a nós o que nos extraña é que nin siquiera nos queira responder a esa cuestión que ten moito que ver ca puntuación que se lle dá á empresa, que lle estamos pedindo que nos la explique e por qué se produce ese erro, si se tuvo en consideración, si se mirou ou non se mirou ese erro, si eso tuvo algún tipo de influencia nese... sí, mire, volvo a repetir, está usted dicindo que... A mí me volve a decir vostede que erro, aclaremos, porque de verdade que se é un erro nos días de cómputo e que nin eu, nin os técnicos de Concello topamos nin os técnicos deste Concello topamos ningún erro. Por lo tanto, aclare vostede a que erros tan terribles se refiere, máis alá de un erro nun copia-pega dun funcionario ou máis alá de que alguén entregara un pliego un luns en vez de un jueves antes dun tal, que non sei, me gustaría que aclarase, porque de verdade que non temos ni idea a que tremendos erros se refire vostede. Mire, usted, xa sei que antes me dixo que eu era de letras, bueno, supoño que a usted lle parece un agravio eso de ser de letras, igual non somos tan listos como os de ciencias, pero os que temos de letras é que lemos con bastante detenimiento as cousas e as analizamos. Volvo a repetir, porque xa yo repetín na comisión informativa. Cando a empresa fai o cómputo ou cando fai o diagrama de como se van a levar a cabo esas obras, cuantificas nun determinado período de días para cada unha das fases. Ese período de fases que se fai no tal, bueno, fai moita gracia, pero sería mellor que atendese. Vale, si atende, o mellor sabe... Eu estou atendendo con moitísimo respeto. Estaba dicindo a secretaria que, hombre, por fin atopamos o erro que é no diagrama de barras de onto da propia empresa que presenta, que non vai formar parte do contrato, pero bueno, como vostede queira. Ben, vale, vamos a ver. Ao final, non é no diagrama de barras, sino é cando fai toda a explicación que é obxecto de valoración a efectos de como se vai a executar a obra. O mellor non é un criterio, verdad? O como se vai a executar, como se van a dispoñer os medios, non son criterios de valoración. O tempo na rebaixa dese tempo sobre o que se ofertaba no prego administrativo non é obxecto de valoración.
Home, pois ou vemos dous contratos distintos ou esas cuestións son obxecto de valoración. E esa oferta de rebaixa son obxecto de valoración. Se esa rebaixa se fai partindo dunhos cálculos incorrectos da propia empresa cando fai esa descripción dos traballos e os días que lle fan falta para levar a cabo a execución de cada un destes traballos, pois evidentemente temos un problema. E iso pois debería haber advertido que realmente polo técnico que valorou as distintas ofertas que ese cómputo non estaba ben. Entonces, como decimos, explícolle por terceira vez, ese erro está aí. Sigue sin querer velo? Non o vexa. Pero nós estamos preguntando si se tivo en conta, puxemos de manifesto na comisión informativa, estamos poñendo ahora por segunda vez, estamos dicindo pois, que esas cuestións son valorables, teñen reflexo na oferta que presenta a empresa e despois tamén na execución dos traballos, cando se di canto van a tardar en desenvolvelos, pois ese erro no cómputo dos plazos pode ter incidencia. Non vimos ningunha cuestión. Tamén é certo que en relación co informe que se fai desde intervención, que tamén outro día rogamos que para estas comisións informativas este presente o interventor, se decía que se aprobaba con certas observacións. Sin embargo, nós non fomos capaces de ver ningún tipo de observación nese informe. Gustaríanos saber esas conclusións, pois tamén que observacións, ou se simplemente se puso por poñer. Ben, por parte do Bloque Nacionalista Galego. Ben, volveuse a referir a que na comisión por 2 veces se falara de ideoloxía política. Eu creo que non é o que se dixo, senón o que vostede quixo entender, e iso a verdade é bastante distinto da realidade. Nos en anteriores plenos xa cuestionamos as melloras e votamos en consecuencia, e hoxe votaremos tamén en consecuencia, e simplemente deixar o dos criterios subxectivos, deixalo aquí, que conste aquí, e que se poida mirar e abrirse debate para posteriores obras. Despois tamén se mencionou o de que trouxen aquí 2 obras. Si, puxen 2 exemplos, son simples exemplos. Alégrome de que en Bandeira se vayan tomar medidas, eu xa dixen anteriormente que aquí a alcaldesa se comprometera a tomalas. Sabemos que hai penalizacións nos pregos para os incumprimentos. Nós esperamos que non teña que haber penalizacións, porque o normal sería que unha empresa realizar os traballos cumprindo todos os prazos e todo o que está establecido nos contratos, pero claro, no momento en que se incumpren, nós o que tamén queremos é que o Goberno tome medidas e leva a cabo esas penalizacións. No caso da senda peonil, di que da Deputación, si sabemos que a Deputación puxo un 80%, é unha obra que foi adxudicada, pero claro, chámanos a atención que é da Deputación, non hai responsabilidade no Concello, pero para sacarse a foto no periódico sí que é responsabilidade do Concello para levarse o mérito, pero para vixiar a seguridade viaria non ten nada que ver. Vale. Bueno, en relación ás intervencións do Partido Popular, alegrome por fin de descubrir o erro a que vostede se refería en relación aos días. É curioso que ese erro aparezca nun diagrama de barras, que é o diagrama polo que as empresas se organizan eles no período de tempo que teñen. Se eles, en todo caso, teñen un problema en ese diagrama de barras, pois é un problema da empresa, eles teñen que cumplir o que pon o contrato, que son 150 días. 180 menos 30 igual a 150 días. E se non o cumplen, terá unha penalización de 20.000 euros. Non busque vostede excusas para votar abstención ou en contra incluso desta obra tan importante para Silleda, que non son necesarias. E despois realmente dá igual o que lle explique, dá igual o que lle diga. Na comisión informativa xa lle dixen que as súas preguntas me parecían que eran todas tendenciosas e buscando precisamente a difamación e as dudas entre a xente. Pero tamén lle vou dicir unha cousa, eu sí que non teño, que lle vou deixar moi claro que non vai a topar nunca no seu xogo de calumnias. Non vai a topar nunca. Así que instos desde hoxe, que se algún procedimento que fagamos non é legal, ou é ilegal, ou é alegal, vayan vostedes e denúncieno. Xa ten vostede bastante experiencia en iso. E despois, mire, eu non o iba a comentar, pero creo que o teño que facer porque temos que frenar isto. Repiteu varias veces, todo o mundo a conoce, todo o mundo a conoce. Claro, vostede forma parte dun Partido Popular que, dende que cheguei aquí á alcaldía no ano 2007, empezaron unha campaña
brutal para socavar a miña imaxe, empleando ademais para elo unha linguaxe sexista e misóxina. Eu comecei sendo aquí a rapaza que non valía para estar no puesto, despois pasei a ser a loba, terminado en A, con pel de cordeiro, terminado en O, para terminar os últimos días da miña etapa como a pequena dictadora. Vostede, nun alarde de pouca imaginación, decideu agora recuperar este insulto e o está promovendo todos os días, e hoxe aquí mesmo acaba de promovelo. Todo o mundo a conoce, todo o mundo a conoce. Así que, é lamentable que cando a dereita se dirixe a mulleres que estamos empoderadas, o faga sempre usando unha linguaxe para menosprecialas. Tal cual, ríase vostede. Invítolle a reaxustar os seus tics sexistas para este ano 2024 e realmente aconsellolle, señor Ignacio Maril, se quere realmente vender que eu teño unha actitude dictatorial, se quere vender cos seus insultos que eu son dictatorial, por favor, chámeme dictadora. Pero non me chame nunca pequena dictadora. Chamaríame vostede a min pequena dictadora se eu, en vez de chamarme Paula, me chamara Pablo? Eu creo que non. Son tics machistas acumulados no ADN do seu partido. Porque, mira, a min a vostede nunca se me ocurriría chamarlle pequeno difamador ou pequeno impulsador de denuncias. Ni sequera se me ocurriría chamarlle pequeno concejal, aínda que ás veces demostra cos seus xestos que merece ese título. Ainda que tamén lles digo a todos, a toda a corporación, que asumo con orgullo o título de dictadora imposto polo Partido Popular. Se ser unha dictadora significa facer o que vamos a propoñer hoxe este pleno, que é bonificar aos gandeiros e gandeiras desta cidade, desta vila, e contratar obras que beneficien a toda a comunidade educativa, deportiva e social deste concello. Pídolle, por favor, que cando se refira a mí, a faga ca elegancia que se lle presupón a un concelleiro desta corporación. Despois, para rematar, non sei se queira facer algunha aclaración ao respecto, non? Para rematar, e xa co uso de cierre de debate, eu xa lle os dixen outro día aos concelleiros do BNG na comisión informativa, téndolles a man sempre para dialogar en todas as intervencións que fago, tanto nas públicas como nas privadas, nos medios de comunicación, pero eu quixera salientar que nos 5 meses que levo de alcaldesa fixemos 8 plenos, 6 comisións informativas, 3 xunta de portavoces, e que espero que intentemos mellorar máis a comunicación, pero pido a todos os membros da corporación que tamén poñan o seu gran tarea. Vamos entonces a proceder á votación. Votas a favor? No, pedín antes turno de alusións, me dixo que non quería intervir e utilicei o meu turno de cierre. E que eu preguntei se vostede se quería intervir, díxeme que me iba a referir ao meu turno de cierre, por lo tanto votamos. Votos a favor? Ai, madre. Estamos sempre nas mismas, señor Ignacio, de verdade, estamos sempre nas mismas. Faga vostede a referencia que quere, non me permite a min cerrar os turnos de intervención como é o normal en calquer debate político. Eu me dirixín a vostede e lle dixen, quere vostede facer algunha aclaración máis? Me dixo que non, eu directamente dixen, pois entonces vou facer unha intervención para o cierre, chamando o consenso e a colaboración, e vostede agora quere facer un turno para facer por alusións. Non cabe turno de alusións, vamos a votar a favor. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobado en todo o contrato. Moitísimas gracias a todos. Levanta esa sesión. Se levanta a sesión. Vamos.